Homo erectus. O Homo erectus pasa a vivir cara a Asia. Vai migrando dende África tropical, como podes observarse nesta imaxe. Abandona a sabana e pasa a vivir na xungla, cos perigos que conleva, como por exemplo as serpes. Grazas ao clima, que era moi agradable naquela época, pudo expandirse con moita rapidez. Aspectos morfolóxicos. Era un home moi robusto, e chegaba a medir casi 1,80 m de altura. O seu volume craneal era variado, nuns 400 cm3, pero entre 800 cm3 e 1200. Tiña un marcado toro supraorbitario e unha forte mandíbula sen mentón cos pequenos dentes. É totalmente bípedo, é dicir, anda sobre as dúas patas. Xa é un auténtico cazador. Planea estrategias para cazar animais. Usa pequenas armas como a lanza. Grazas á caza, pode comer carne, o seu cerebro aumenta máis rapidamente o seu volumen craneal e xa pode superar os grandes primates de antaño. O home de Pequín. Trátase de Homo erectus atopados no xacemento de Zhoukoudian en China. Nesta imaxe podemos ver o profesor Wu Yinxi, paleontólogo da Universidade de Pequín, explicando datos sobre este homínido. Xa eran moi sociables, porque os distintos membros da tribu comezan a repartirse as tareas. Xa son como unha gran familia. Os membros axúdanse mutuamente e deféndense. Reparten os animais cazados. Cada un consigue unha parte dependendo do grado que tenga dentro da socialización do grupo. Transmite o coñecemento. A experiencia dos vellos é moi respetada, xa que enseñan aos pequenos a conseguir as armas e a fabricalas. Van desenvolvendo un lenguaxe articulado, xa que teñen necesidade de comunicación entre eles. Descubren o lume por casualidade. Ao principio tiñanlle medo porque sempre que aparecía provocaba caos e destrucción. Pero descubriron que só facía dano se o tocabas. Obtenían uns pequenos incendios que provocaban as tormentas. Ofreceron ao animal o lume e o olor gustoulle, e dai apareceu a primeira carne cocinada, xa que se dicía mellor e gustáballe máis. Nesta caverna que se atopa na parte traseira da fotografía atópanse moitas cenizas, evidencia de que os Homo erectus podían obter o lume e usaban para queimar cousas. O lume expandiuse rapidamente por todo o mundo, como pode verse nesta imaxe. Mellorou a vida dos habitantes daquel tempo e endureceu as armas. Axuda a defenderse ante as bestas, daba luz, calor e seguridade.